Ningún neno da Pobra quedará sen ver os Reis Magos este Nadal. Xa o luns día 2, os pequenos recibirán a visita do Paxe Real, o que poderán facer chegar as súas cartas antes da chegada de Melchor, Gaspar e Baltasar. Que o día 2 de xaneiro xa, pois imos a ter aos paxes dos Reis que van a estar no toldo da Praza Alcalde segundo Durán. Aí estarán entre as 6 e as 8 da tarde-noite, para recibir a todos os nenos e nenas que queiran ir a levar ali as súas cartas ou simplemente a darlle algunha mensaxe aos paxes. O día 5, dende as 11 da mañá, as súas maxestades percorrerán todos os recunchos do municipio a bordo duns vehículos moi especiais. O percorrido, que partirá ás 11 dende Sampaio, será retransmitido vía streaming para que todos os cativos saiban en que punto se atopan os reis a cada momento. Ás 11 salirá desde a aldea de Sampaio, que fará o tramo desde as 11 ás 11:30 de Sampaio a Atalaya, desde as 11:30 ás 12 dende a Baiuca ata o Xobre, desde as 12 dende a Iglesia do Xobre ata Quintáns, 12:30 de Lesón ata Roupión, a 1:30 desde Rosamonde ata Pumadiño, da 1:30 ata as 2 dos Casás ata Ribeiriña, e de as 2 ata as 2:30 aproximadamente que chegará ao Concello dende Angustia ata a Casa do Concello. Irán en vehículos reais e sempre escoltados pola nosa policía e por Protección Civil. Xa pola tarde a cabalgata sairá ás 5:30 dende a Rúa Venecia para realizar o seu tradicional percorrido, con paradas na Praza Maior, onde terá lugar a tradicional ofrenda, e tamén na Casa do Concello para a recepción. A cabalgata sairá do Polideportivo da Rúa Venecia ás 5:30 da tarde e continuará polo paseo da Praia dos Areos, dirixíndose cara á Praza Alcalde segundo Durán, onde estará montada a representación do Portal de Belén. Ali os reis baixarán das súas carrozas e farán a tradicional ofrenda. Unha vez rematada a ofrenda, as súas maxestades volverán a montar nas carrozas e dirixirase a cabalgata ata a Covecha, onde dará a volta e virá cara á Casa do Concello pola Estrada Xeral. En caso de chuvia, os reis recibirán os cativos no Pabillón de Venecia.